No acantilado colócanse as carpas do circo, moi perto do borde para que o vento que trae o mar descoloque as lonas e se poidan ver as feras que morden os barrotes mentres durmen. Un día soñei cun tigre que camiñaba sobre o mar revolto en liña recta. Un día soñei coa boca dun cocodrilo enorme que me miraba fixamente, estaba moi perto. Un día naufragou o circo porque o acantilado rompeuse cunha onda xigante. Sempre haberá tsunamis dos que escapar correndo hacia a montaña. Esperaban no coche a que a miña avoa decidise que abanico mercar. Eu queríallo regalar, pero tiña que coller o que máis lle gustase. A onda estaba moi perto. Eu sei porque o vin que baixo a carpa hai agochado un caixón de madeira no que gardan aos nenos dos outros. Eu sei que o cocodrilo era un cromo pegado sobre unha foto en branco e negro. Era verde e a súa lingua vermella. Eu sei que camiñar despacio é como nadar cando as ondas chocan coas gaiolas para abrilas. Na beira véxoo todo e non me chega a escuma. Tiven que saír correndo sobre as carpas e gaiolas que se fundían pola miña culpa. Tiven que volver buscar a miña nai, porque ela non se atrevía a baixar rasgando a lona. No ceo vense as vidas dos homes que cando morren vanse disipando como fume. No ceo, pola noite, vense os soños dos que durmen. Eu teño soños reais logo, eu teño corazóns para comer con patacas, eu teño un paxaro felino que espiou un día un dos meus soños. Eu teño un amor tan grande que me doe a cabeza. Alfabeto é unha árbore que nace nos acantilados. Os acantilados están aí dende que se rompeu a montaña. Na montaña, no alto, tiña a miña casa. A miña casa era de outro, outro que eran moitos. Quero a un violador que colga a roupa na cova da praia. Na praia vin un puma que asustei cun berro. Berro porque non sei falar, porque son analfabeto. Muy duro para min. Muy duro para min. Muy duro para min. Muy duro para min. Muy duro para min.